Comezamos cando queiran. Ben, como saben, esta é unha semana atípica no traballo parlamentario. De feito, tivemos extraordinariamente que celebrar, que convocar un pleno a finais de semana precisamente polos festivos que concurren nesta, e ademais porque esta semana a nivel parlamentario imos aproveitar tanto mércores como viernes, que son os días hábiles a efectos de comisión. Está convocada a Comisión Terceira para debater os orzamentos, as enmendas parciais presentadas polos grupos da oposición aos orzamentos, non? Ben, pero antes de entrar brevemente nesa cuestión, dado que mañá teremos o debate en comisión, e por respeto a mesma avanzarei algo, pero simplemente algunha nota. Tamén é certo que un dos festivos é a celebración da Constitución Española de 1978. Mañán cúmprese o seu 44 aniversario da súa aprobación en un referéndum que en Galicia, como saben, ao igual que en toda España, pero fundamentalmente en Galicia tivo un apoio superior á media, e que para nós é certamente unha data que celebrar, dado que a parte do progreso material, da convivencia democrática que conseguiu, tamén permitiu desenvolver o autogoberno. De feito, é a Constitución que facilitou ou permitiu o acceso da Comunidade Autónoma de Galicia pola vía rápida, e que levemos precisamente desde o ano 81 aprobando orzamentos propios de Galicia desde entón, gracias a esa norma constitucional. Que ademais creemos que é unha norma plenamente vixente, e que pese a que non sempre é ben tratada a norma constitucional, como estamos a ver con algúns debates que se están a producir estes días, en xeral, ademais hai unha certa crítica generalizada en medios pola doutrina de non respetarse o espírito da Constitución, sobre todo no que se refire aos órganos constitucionais fundamentais, afectan, por lo tanto, a división de poderes, etc. Certamente tamén creemos que está un pouco máis desprotexida, non? Porque se están a tomar decisións como a relativa á sedición, pois que, insisto, o único efecto que teñen é que desprotexen máis unha Constitución que nos consideramos que merece a máxima valoración e a máxima protección, non? Ben, dito isto, volvendo á actividade parlamentaria, como saben, mércores, temos a Comisión Terceira convocada, por tanto, haberá un debate ás 10 sobre as enmendas ao texto articulado da Lei de Orzamentos, agás o artigo 2, como saben, queda sempre para o final, porque é onde se reflicten os estados de ingresos e de gastos, e a partir de aí empezaremos o debate das enmendas numéricas a todas as seccións dos orzamentos, non? Ben, eu, polo que atinxe ao texto articulado da lei, pois quero salientar que unha vez que xa se reuniu a ponencia, o informe da ponencia incorpora as 9 enmendas que presentara o Grupo Parlamentario Popular, e con respecto ás enmendas dos grupos da oposición, houve un acordo para a incorporación directa de 2 enmendas presentadas polo Grupo Parlamentario Socialista, e co Grupo Parlamentario Socialista transaccionamos unha terceira enmenda tamén que se incorpora, non? A ver, isto por adiantar unha valoración, pensen que o Partido Popular no Congreso presentou varios milleiros, varias delas, varios centos foron excluídas do debate polo goberno, que vetou o seu debate, e dos demais non se aprobou ninguna, non? Nos tratamos de, como xa dixemos, de ir a este debate, como facemos sempre, pois coa mentalidade de aproveitar as enmendas para mellorar o texto, o cal pois require un esforzo de traballo por parte dos enmendantes, non? De atopar puntos que sexan susceptibles de corrección ou millora. Bueno, a verdade é que nos atopamos pois con moitas dificultades, non? Simplemente, e a título de efecto, insisto, para non adiantar os debates que teremos nos próximos días,
a metade das enmendas que presenta o grupo do Bloque Nacionalista Galego son enmendas que non respectan a legislación básica, non? Como saben, a legislación básica é de obrigado cumprimento. Estou a falar da subida das retribucións dos empregados públicos. Os orzamentos incorporan o que pide o Goberno de España a través desa legislación básica, que é o 2,5. Eles incrementan esa suba e, bueno, pois, por moito que quixéramos, non o poderíamos facer, insisto, porque a legislación básica establece que esa suba debe ser exactamente a que marca o Goberno de España na súa función de dirección da política económica xeral, non? Entón, con enmendas, cando metade das enmendas directamente son inaceptables por contradicir a legislación básica, pois é complicado chegar a acordos, non? E despois, como segundo bloque de enmendas, o que nos chama a atención é que despois de ser acusados de continuistas nos nosos orzamentos, a realidade é que as enmendas que presenta a oposición diría que son idénticas, pode haber alguna mínima variación, pero son prácticamente idénticas as que xa levamos debatendo varios anos. É dicir, que con independencia dos cambios de circunstancias e con independencia de que os orzamentos incorporan importantes incrementos de gasto, o que apreciamos é que os textos articulados siguen sendo exactamente os mesmos. Polo tanto, pois vai a ser moi complicado que cheguemos a ulteriores acuerdos a partir dos debates en comisión e pleno, non? E dito isto, pois quedo a súa disposición, por se queren facer algunha pregunta adicional. Vostede cree que hai algunha forma de solucionar un dos temas que é o financiamento dos orzamentos? Ahora mesmo a Xunta, o presidente da Xunta, o venres pasado, presentou o último informe que fixeron de servizos que para determinar se son de concellos ou de Xunta. Os socialistas falan de unha débeda dun déficit deses servicios que prestan os concellos a favor dos concellos de 620 millóns de euros. Son esos números, 600 millóns de euros de déficit entre Xunta e concellos? Ben, sobre esta cuestión que saiu ademais no pleno, no debate, houve unha iniciativa precisamente sobre esa cuestión. Eu o que quero, como primeira cuestión, salientar é que o que me parece inoportuno é que a FEGAM rachara un acordo que había co goberno, porque é certo que teremos, por unha banda, gastos que poden asumir os concellos que son de competencia da Xunta, pero tamén é moi certo que a Xunta está a financiar moitos gastos que lle corresponderían aos concellos. Podería poñer moitos exemplos que ademais están estes días algúns deles de actualidade. Todo o que é o gasto, por exemplo, de emerxencias, protección civil, todas estas cuestións se corresponden aos concellos. Todo o que é o tratamento de augas tamén é unha competencia claramente municipal. E a Xunta está a aportar moitos recursos, e incluso chegando, se queren, a un extremo. Nós temos algo que non teñen todas as comunidades autónomas, que é un fondo de cooperación local, que está dotado con 134 millóns de euros para gasto incondicionado por parte dos concellos para o exercicio das súas competencias, non? Eu creo que a aproximación de reunir un equipo técnico de expertos, tanto en financiamento local como en administración local, aos efectos de determinar cal é o ámbito de competencias que lle corresponde a cada un e que é o que financia cada un, era a aproximación correcta, non? Porque aí se podría ver o balance, e mesmo sin que eso mermase a participación ou a colaboración da Xunta cos concellos para o cumprimento dos obxectivos que a lei lles marca, das competencias que lle atribúe a lei aos concellos, pois podería facerse mesmo un reaxuste do financiamento. É dicir, sería moi útil ter ese informe. E, desgraciadamente, pois, como vostede acaba de dicir, a FEGAM desmarcouse con un informe no que evalúa a suposta perda ou financiamento que hacen os concellos polo financiamento das competencias impropias. Eu creo que o razonable sería volver ao acordo inicial, porque é evidente, e ninguén discute iso, que tanto concellos financian competencias que en teoría lle corresponden á Xunta, como que a Xunta está financiando, e ademais de forma moi evidente, moitas competencias municipais, non? Por lo tanto, o interesante sería ver os números en riba da mesa,
insisto, con expertos en financiamento local e máis administración local, e, polo tanto, ver aí onde están os fluxos financeiros e como se poderían mellorar. Un dos temas que se pode mellorar e que tamén a veces non se sabe que financia, pero é unha realidade, se a atención por exemplo, a atención ás persoas maiores ou discapacitadas, que fan moitas veces os concellos, ou as residencias, que parece que non cambiou nada desde a pandemia e van a cambiar moitas cousas, parece que todavía non se tomaron decisións, tanto desde o punto de vista financiero como tamén real. Cree que aí hai algunha posibilidade de mellorar en ese sentido? A ver, primeiro, xa que vostede cita esta cuestión, unha dos servicios que está financiando a Xunta de forma moi consistente é o SAF, o Servicio de Atención Domiciliaria, non? O SAF está sendo pagado o 70% pola Xunta e o 30% restante corresponde aos concellos máis aos propios usuarios no caso de que teñan que pagar unha parte desa taxa, non? Por tanto, a Xunta está traballando dabondo diso, non? Con respecto ás residencias, evidentemente hai dúas cuestións con relación á pandemia. Eu creo que mesmo as últimas campañas de vacinación que houve, etc., pois demostran que algo se aprendeu e que, polo tanto, o tratamento das persoas que están nas residencias suxeitas a algún tipo de ameaza exterior, como pode ser un virus, mellorou notablemente, e, por outra banda, pois se siguen executando de acordo co previsto tanto as modificacións na prestación dos servicios como a nova oferta de prazas, non? Que se vai a facer, evidentemente cunha discrepancia, que ao final tampouco é tanta se vostede vai ao práctico, pero o certo é que eu creo que nese sentido se está traballando ben e a fondo e ademais incidindo no anterior cun apoio importante da Xunta aos propios concellos na atención aos seus veciños. Eu escoito a SER, escoito outros medios, o señor Touriño escoito unha persona que coñezo hai anos, é compañeiro do departamento universitario, e seguín con atención a súa entrevista. O señor Touriño onte falou de tres cousas a instancias da súa cadena. A primeira, el dixo que non iba a comentar nada, que era en relación coa situación do Partido Socialista de Galicia. Eu non farei ningún comentario sobre o feito do que o señor Touriño faga ningún comentario. A segunda, creo que foi moi interesante, non só para as persoas que militan ou simpatizan co Partido Socialista, sino para o conxunto da poboación. Fixo unhas interesantísimas reflexións con relación á Unión Europea e aos nacionalismos, mesmo algunha das cuestións que dixo sobre os nacionalismos que eu máis comparto e aprecio que alguén que gobernou con eles o diga públicamente, pois que estamos a falar de ideoloxías totalmente desfasadas e que non teñen ubicación nun mundo que ten a interconexión e a regionalización da prestación de servicios, como é o caso da regionalización en termos mundiais, non? A regionalización europea é fundamental e foi fundamental, como dixo o profesor Touriño, en relación con todas as últimas crises, tanto a primeira grande crise financiera como sobre todo despois coa pandemia e actualmente, non? Por tanto, eu creo que hai que prestar atención ao que dixo o señor Touriño en relación con o nacionalismo. Creo que fixo uns comentarios moi interesantes. Despois, con respecto á situación económica de Galicia, eu aquí, estamos en medio dunha semana atípica, direilles que se un colle os datos de crecemento brutos, pois pode chegarse á conclusión que dixo el sobre o crecemento do PIB, o peso do PIB de Galicia en España, non? Ou se un colle, por exemplo, a taxa de empregados en relación, polo tanto, a poboación ocupada, non? A poboación ocupada en relación á poboación activa. Tamén pode chegarse
conclusión. O que pasa é que esa non é o análise completo, esa non é a análise completa. Se un colle o PIB per cápita, o que ve que Galicia converxeu, e que é a comunidade que desde o ano 2000 máis converxeu con España, que é unha converxencia continua ao longo do tempo, e, polo tanto, se disminúen a poboación activa como consecuencia do envellecemento, no que Galicia pois, é unha das comunidades máis envellecidas, por unha banda, non? E crece o PIB per cápita, pois o que quere dicir é que a economía galega está gañando competitividade, o que se reflicte tamén por unhas cifras de exportacións e de apertura que é das máis grandes que ten ninguna comunidade autónoma en España, non? Por tanto, eu creo que estes son datos positivos, non? O cal non quere decir que o que dixo el sexa incorrecto. O que é incorrecto é concluir deso que a economía galega está peor. Certamente está moito mellor en termos de competitividade, de apertura, de productividade e de converxencia co PIB per cápita español. Se vamos a Europa, a situación é tremenda, porque pese a que nos converxemos coa media de España, o que diverxeu de Europa nos últimos anos foi España. E ademais moi notablemente, pero levamos dicindo en varios plenos sempre que temos ocasión que España é a única economía grande de Europa que non recuperou o PIB previo á pandemia, pois a economía española é a que está diverxendo de Europa. E nós estamos converxendo coa española, o que quere decir que a economía galega ten un comportamento mellor co conxunto da española, non? Por tanto, iso tamén son unha boa noticia, non? Por tanto, creo que o que hai que analizar o conxunto dos datos, en función deses datos, pois, chegar a conclusións, digamos, máis certeiras, non? Máis equilibradas, que decir que Galicia perdeu converxencia ou peso en España, porque se colle un dato podería deducirse iso cando a realidade é outra, non? A realidade é que Galicia está converxendo en termos de PIB per cápita con España, a realidade é que imos acadar o PIB previo á pandemia antes que a media de España, e a realidade é que estamos aproximándonos moito en términos de PIB e renda familiar disponible ao conxunto de España, o cal creo que é un caso de éxito, é unha boa nova, non? Dito isto, evidentemente sempre haberá problemas e sempre se poderá darlle un pulo a esa, ata que cheguemos a media e superemos, pois evidentemente non hai un motivo de satisfacción completa, pero que si é certo é que a aproximación é indiscutible nos últimos 20 anos. Se mal recordo, somos a segunda comunidade autónoma que máis converxeu en términos de PIB per cápita co conxunto de España, non? Ao final, a todo isto subxace un problema que é o da demografía. E a demografía, desgraciadamente, como é un problema de longo prazo, pois un pode ver que é bastante inmune ao tipo de goberno que un teña, porque é un cambio, unha mutación social moito máis fonda, na que non é fácil atopar unha solución porque afecta a decisións individuais que son complexas e que, bueno, pois teñen mudado tamén conforme ten mudado a propia sociedade, non? E, polo tanto, eu creo que, insisto, a entrevista do señor Touriño foi moi interesante, a min pareceume moi interesante os seus comentarios con respecto á Unión Europea e ao nacionalismo, moi dignos de ser coñecidos. A valoración que fai da economía galega pois admite outras lecturas e, polo tanto, eu non me centraría nos datos máis brutos ou pesimistas, senón nos datos cualitativos que nos din que a economía galega está converxendo en termos de PIB per cápita coa española e, ademais, o está a facer consistentemente nos últimos anos. Bueno, a miña resposta foi casi tan longa como a do profesor Touriño. Alguna cousa máis? Non?